O noso modelo é... O noso Silencio, modelo é, por favor. 9.000 prazas máis de comedores escolares na pasada legislatura e outras 9.000 prazas máis de comedores escolares nesta legislatura. Total, dazo 8.000 novas prazas públicas de comedores escolares en plena crise económica frente a vostedes que non as poñían. Ese é o modelo fundamental, señorías.